Hoxe temos con nós a Carlos García e María Ángeles Rodríguez Llañez do xornal O Sil. Todos os que están metidos no mundo do entroido saben o que é o xornal O Sil e o seu especial do entroido. Todos esperamos todos os anos este especial. A única, digamos, publicación monográfica que sae fielmente todos os anos acude a esta cita, onde se recolle un pouco, eles nos explicarán, tampouco quero facer spoiler, pero danos ese mapeo do que é o entroido, neste caso, sobre todo centrado en Ourense, porque é o que ten maior densidade hoxe en día de fenómenos do entroido. Carlos García Herbella é o director desta publicación e María Ángeles Rodríguez Llañez, bueno, ela é natural do Barco de Valdeorras. Carlos, non sei se eres do Barco de Valdeorras. Eu son de Trabazos, parroquia de San Miguel de Vidueira, concello de Manzaneda, e vivo no barco. Bueno, eso é como un doutorado. Eso é como un doutorado, además de Vidueira. Ben, María decía que do Barco de Valdeorras, se licenciada en Ciencias de Información, xornalismo, e comezou a exercer no ano 75 en la región, posteriormente... No 75, non... 97. No, 97, pero non no 75. Sí, perdona. Ese ano nacín, pero non exercía. Diría, que ben se conserva, non? Bueno, 97. Sabes o que pasa? Que es que vin tan rápido que esquecín as gafas. E agora teño eso que soa na vicio, pero que é presbicia, e non vexo ben. Ben, no 97 en la región e posteriormente incorporouse a redacción do periódico Sil, que ten sede no Barco en Ourense. O medio escrito íntegramente en galego e que aposta pola información de proximidade, onde leva xa máis de 20 anos como redactora e fotógrafa na súa edición en papel mensual, tanto do periódico O Sil como do Sil Deportivo, e na versión digital, non? Así como na revista, que é do que vimos falar hoxe, sobre todo, non? A revista O Entroido de Galicia, que é realmente un anuario, a periodicidade é anual e que recolle todo este mundo do entroido. É autora, ademais do libro Oro en la Galicia Interior, Minería Romana. Sin máis, deixo-vos con eles que se alguén non coñece esta publicación, pois xa está tardando en adquirila, que ademais está a venta tamén en Pontevedra, en varias librerías. Moitas gracias. Grazas. Boa tarde, moitas grazas á Sociedade Antropolóxica Galega, ao seu presidente e tamén, sobre todo, a Carlos Ares, que non sei onde está, que, bueno, por convidarnos a participar na 10ª edición destas xornadas de entroido en Galiza para presentar o traballo que vimos desenvolvendo a prol do entroido durante prácticamente 25 anos. Antes de iniciar o que é a exposición, queríamos proxectar un vídeo que resume de maneira rápida o que é a publicación. Foi un vídeo que lanzamos este ano para presentar a edición do 2022 da revista Entón Vémolo e despois xa iniciamos a charla. Aquí, vale. Ahí está. Okay.
Esta revista que vedes agora físicamente como tal nacía no ano 2014, pero o seu plantexamento e contidos constitúen a evolución natural dun amplo especial sobre o entroido que o periódico SIL ven realizando dende o seu nacemento como medio de comunicación alá por 1996. É dicir, que xa dende un principio puxemos o foco na importancia e no valor que ten esta tradición que se ten conservado principalmente nas aldeas de montaña da provincia de Ourense. Entón, para poder entender o que hoxe é a revista, pensamos que antes temos que partir do que é o proxecto do periódico SIL. Desta cuestión brevemente vai a comentar o meu compañeiro Carlos García, que é o director, como ben dicía Rafael Quintía, do periódico. Boa tarde. Antes de nada, gracias por recibirnos e gracias por invitarnos. Un apunte que xa fixemos unha vez tamén noutra ponencia que fixemos no barco, e é que a Galicia interior e a Galicia costeira deben de coñecerse máis. Por lo tanto, porque se así saldremos todos fortalecidos e tendremos máis peso no exterior. Isto forma parte a mí pareceme ben este punto de encuentro das dúas Galicias. O SIL, vou a seguir un orden esquemático breve, porque senón igual me disperso tamén, para que non dispersarme así. O SIL é unha cabeceira que naceu en torno á conca do río Sil, daí o seu nome. Está editada pola empresa de comunicación Galer BSL. Esta publicación apareceu por primeira vez en outubro de 1996 e desde entón está saindo á rúa cunha periodicidade mensual grazas á labor profesional, gran esforzo e interés que depositan en cada momento o equipo de persoas que o elaboran. Isto faixe tamén posible pola fidelidade e apoio que día a día amosan os seus lectores, así como polo respaldo dos nosos anunciantes e suscriptores. O periódico SIL distribúese por toda a provincia de Ourense, sur de Lugo, Quiroga, Ribas de Sil, Monforte de Lemos e no resto do mundo por suscripción. Distribúese por correo, venta en quioscos, ten un precio de 3 euros, e a empresas particulares de reparto, cunha tirada de 5.000 exemplares, dos cuales 2.500 son suscriptores. O perfil do lector é amplo e conta con moi boa penetración no mundo rural. Outra diapositiva. O xornal sai á rúa mantendo unha periodicidade mensual para ofrecer aos lectores unha información xeral e amplia buscando achegarse aos diferentes ámbitos da realidade das comarcas da provincia de Ourense. E faino, ademais, apostando en galego como vínculo de expresión, como un xeito de defender a nosa identidade. Este medio foi, ademais, un dos membros fundadores da Asociación de Medios Escritos en Galego, AME, agora está un pouco cambiada. Desde entón, o xornal continúa abríndose mes a mes a novos temas, modernizando as súas propostas, contidos e maquetación, sempre coa pretensión de atender, cubrir todo o eido do interés para os nosos lectores. Na actualidade, o periódico vense publicando unha vez ao mes unha paxinación que oscila entre 40 e 64 páxinas, con seccións en portada, concellos, economía, viticultura, entrevista, música, sociedade, sanidade, ruta, etc. Estas seccións hai que engadirlle o suplemento de diferentes temas, festas, louxa, turismo, viticultura, letras galegas, Nadal, etc. O que lle confire un carácter casi quincenal. Gracias. Outro dos periódicos que edita en papel Galer BSL é o SIL Deportivo, que ten entre 16 e 32 páxinas. Nelas inclúyese dende o deporte local ata información de carácter galego, español ou internacional relacionada coa provincia de Ourense. Entrevistas, reportaxes, opinións, etc. de todo tipo de disciplinas deportivas. Ademais do ano 1998, o periódico SIL conta cunha páxina web propia, o sil.info, que como soporte en papel ten ido evolucionando e adaptándose co paso dos anos, modificando o seu deseño, as súas seccións e tamén abrindo a especiais diversos. Ademais, tamén se incorpora ás redes sociais. O sil.info é un periódico digital en si mesmo, diferente de soporte en papel, xa que non está que está máis enfocado á información diaria e inmediata, mentras que o periódico impreso aborda outros temas con un tratamento máis analítico e con máis amplitude. E non son contidos diferentes. Non ten a mesma información o periódico en papel que o periódico digital, senón non tería sentido facelos. Xunto co seu labor no eido da comunicación e da información, o periódico SIL ten desenvolvido nestas comarcas diversos proxectos de tipo cultural, deportivo ou turístico, entre outros.
É o caso de varias exposicións fotográficas sobre o Entroido e a edición de diversos postes a cor de algúns lugares, elementos naturais ou culturais da zona cos que se pretende dar a coñecer a riqueza paisaxística, patrimonial, cultural destas terras, así como dun calendario de sobremesa que editamos dende o ano 2001 e co que agasallamos os nosos suscriptores. É algo que seguimos mantendo e financiando a pesar da complexa situación económica dos últimos anos. Ao mesmo tempo, a empresa que edita o periódico SIL ten colaborado na posta en marcha de iniciativas de dinamización socioempresarial como o Foro Valdeorras Século XXI, nacido en setembro de 2007 e que implica a empresarios, sindicatos e concellos desta comarca. Un apunte sobre o tema da cultura dese tipo de láminas. No Oriente Ourensán, no seu momento estaban por todas partes esas láminas, porque o que se pretendía é que moitas persoas que teñen un castiñeiro que é patrimonio natural o mellor non o saben. Entonces, con esta historia lanzábamos imágenes visuales e dábamos, a xente valoraba moito ese traballo, era moi receptivo. Ademais, ten organizado actos como é o caso de conferencias impartida por exemplo, como impartida polo presidente da Real Academia Galega, Xesús Alonso Montero, no Barco en decembro do 2014. Esta foi a primeira ocasión na que o presidente da Real Academia Galega visitaba o Oriente Ourensán e impartiu unha conferencia. Tamén ten participado en iniciativas pioneiras noutros ámbitos como é o sector vitivinícola galega, coa primeira cata de garnachas de cepas centenarias de Galicia, xaneiro de 2015, en colaboración co director da Guía de Viños de Galicia, Luís Padín. Outra publicación de referencia que é o motivo polo que hoxe estamos aquí é a revista de Entroido en Galicia, da que María agora fará unha exposición. Finalmente, este traballo levase a cabo dende dúas redaccións, unha no Barco, que foi a primeira imaxe, en Avenida Conde Fenosa 11 segundo, que foi onde naceu a publicación, e outra en Ourense, que é a que responde esta diapositiva. Así que, moitas gracias. Eu xa remato aquí, que o que lle interesa a ustedes é escutar a María que fala da revista de Entroido. Como dicíamos ao principio, un dos eidos polos que o periódico SIL ven apostando dende os seus inicios é o da cultura tradicional, con especial incidencia na celebración do Entroido, no que a provincia de Ourense é especialmente rica e conseguiu manter prácticamente de maneira ininterrompida esta tradición. Hai 25 anos, cando nos comenzamos, o Entroido non suscitaba interese informativo, non lle interesaba os medios de comunicación e, como dicía antes o presidente de Saga, tampouco había demasiada bibliografía nin traballos feitos arredor del. Nós somos da zona da alta montaña do Macizo Central e estamos en permanente contacto cos veciños do rural, que foi onde se conservou esta tradición, pese ás prohibicións que houbo. Por exemplo, na etapa do réxime franquista conseguiu perdurar, e aínda que en moitos casos debían facelo sen máscara, é dicir, co rostro descuberto. Polo tanto, non xa coñecíamos o Entroido e decatámonos da súa gran riqueza e diversidade, e tamén do que significa para os veciños. Para eles é moito máis que unha festa, é unha cultura, é un sentimento ao que lle poñen son, versos, danzas, en definitiva, un sinal de identidade. Partindo diso, decidimos a través do noso labor xornalístico poñer en valor o Entroido nas súas diversas e xenuínas manifestacións, recollelas e divulgalas, e así foron xurdindo os especiais anuais que se publicaban con anterioridade ás datas centrais do Entroido, que co tempo foron aumentando en páxinas e contidos, evolucionando tamén en deseño e formatos, ata chegar no 2014 ao que hoxe é Entroido en Galicia, unha publicación independente con formato de revista e cunha paxinación media dunhas 160 páxinas, todas a cor. Que nos saibamos é a única publicación deste tipo que existe actualmente na comunidade autónoma. No noso traballo xornalístico ao longo destes 25 anos comezamos recoñecendo, apoiando e poñendo en valor as xentes que fan posible o Entroido
que recibiron esa herdanza cultural e que seguiron dándolle vida e transmitíndoa como creadores e defensores desta tradición, o que nos chamamos os artífices do Entroido. Esa xente sencilla do rural constitúe un dos piares da nosa revista. Nos tivemos a sorte de ir conectando cos principais artífices dos diferentes povos que nos foron contando de primeira man esa tradición, esas vivencias. Por desgracia, moitos deles hoxe xa non están con nós, pero aí queda recollida a súa memoria e tamén a nosa homenaxe. Un exemplo disto, esta reportaxe que se publicaba no especial do Entroido do ano 2001, cos testemunhos do artesán dos bombos de Quintela de Droso, Viana do Bolo, Juan Francisco Baña, e de Enrique Rodríguez Yáñez, artesán de máscaras de Boteiro de Viana do Bolo. Tamén entrevistábamos a Paco Fernández de Mormentelos, que era autor de versos e foliadas, e a Paco Macía de Castiñeira, artesán de máscaras, ambos son do municipio de Vilariño de Conso, así como o artesán dos bombos Salvador Alonso de Vilariño e a David Álvarez do barrio do Penelo da Encomenda en Tribes, que era clarinetista nunha comparsa. Outro exemplo é Severino Estévez, peliqueiro de Laza, son algunhas mostras dese traballo inicial. Outro dos piares da revista é documentar e aportar coñecemento ao punto de vista dos investigadores, dos expertos, das persoas que estudan esta tradición, de forma que o lector poida coñecer, entendela mellor e, polo tanto, valorala e desfrutar dela. De aí o noso interese por achegar o labor de persoas que dende hai décadas ou anos veñen estudando o Entroido, como por exemplo o caso de José Rodríguez Cruz, da Gudiña, de antropólogo Xosé Mariño Ferro, de Xerardo das Airas, Emilio Araúxo, de Carlos Ares, e moitos máis. Chegamos a ese labor ben sexa a través de entrevistas ou ben de colaboracións de artigos especializados. Igual que empezamos falando dos maiores, dos creadores do rural, agora mesmo tamén consideramos, e tamén nese momento inicial, que é importante recoller tamén o punto de vista das novas xeracións, e ese outro dos piares da revista. É dicir, intentamos poñer o foco na mocidade que recibiu esa tradición e continúa mantendo-a viva e tamén transmitindo-a nestes momentos e definitiva garantindo o seu futuro. Iso no noso afán de seguir conectando coa xente do rural pola que apostamos dende un principio. A revista Entroido en Galicia hoxe céntrase principalmente nas manifestacións do Entroido rural e tradicional da provincia de Ourense, pero tamén das outras 3 provincias galegas, Lugo, A Coruña e Pontevedra. Ademais, o feito de que a provincia de Ourense estea nunha zona fronteiriza, confírelle un carácter especial. Falamos de fronteiras administrativas que non culturais, xa que hai moitas influencias, intercambios e similitudes nesta tradición coas zonas de León e Zamora, así como coa parte nordeste de Portugal, algo que consideramos moi interesante e enriquecedor. E isto tamén ten o seu reflexo nos contidos da nosa revista e é algo que lle dá ademais un carácter internacional. Se ben o groso da publicación incide na tradición rural, a revista tamén contén a programación de outros entroidos de carácter ou carnavais de carácter urbano de referencia, como pode ser o caso da cidade de Ourense ou das vilas. A revista está principalmente estruturada en 3 partes. Unha delas sería a sección de estampas que aparece nas primeiras páxinas e na que se lle dá especial protagonismo á imaxe, á forza visual do Entroido, pero explicando e contextualizando cada unha das fotografías de forma que non se quede só nesa parte visual, sino que o lector poida comprender o contido desa manifestación cultural. Estos son algúns exemplos. Por exemplo, esta imaxe que se ve aquí é unha comparsa feminina do Fulión de Mormentelos en Vilariño de Conso. Por exemplo, un boneco de palla xigante que se elabora na Xironda, en Cualedro, cigarróns de Verín, os felos de Maceda ou os xenerais da Ulla.
E logo aparece, se seguimos pasando as páxinas, unha ampla reportaxe inicial que cada número é de un tema diferente do entroido e tamén con enfoque distinto. Por exemplo, este que se está vendo agora é sobre a figura do oso como máscara, a súa función e, bueno, como aparecen diferentes manifestacións. Neste caso tamén falábamos fora das nosas fronteiras, noutros entroidos, non só de Galicia. Esta é outra mostra que, bueno, pois é de que maneira ten importancia a sátira ou humor dentro do entroido. E outro dos apartados, que sería xa pois o terceiro, é o das singularidades que presenta o entroido nas principais aldeas e localidades da provincia de Ourense, o que nós chamamos os lugares da festa. Por exemplo, esta é pois, unha mostra de Verín, Vilariño de Conso, de Laza e Maceda. E logo, pois, recollendo un pouco, enlazando con ese piarco que antes comentaba de recoller o punto de vista pois, dos expertos, pois, hai unha serie, outra sección que é a de entrevistas. Por unha banda están a dos investigadores, como por exemplo este caso Federico Cocho, bueno, Nieves Amado, que a temos por aí, Bernardo Calvo. Non somente falamos do entroido galego, sino tamén de investigadores que dan o punto de vista dende outras zonas, como por exemplo este caso de Castela e León, do entroido ourensán, e que ao mesmo tempo establecen relacións ou vínculos entre ambas formas de celebrar esa tradición. Bueno, neste caso unha antropóloga francesa e este investigador do nordeste de Portugal. Por outra banda, tamén recollemos o punto de vista ou a voz das persoas que protagonizan e que fan posible esta celebración. Este, por exemplo, é o caso dun veciño de Manzaneda, membro dun folión, dun mascarado da zona de Pombriego, na provincia de León, e de outro veciño de Manzaneda, este caso de Vidueira, Aquilino Pérez Prieto. A maiores disto, temos unha sección de colaboracións, moitas delas de expertos e estudosos da festa e outras de persoas que transmiten a súa experiencia, a súa vivencia nela. Estos son dous sumarios que recollen un pouco o listado dos colaboradores, o da dereita e do último número da revista, deste ano 2022. E, bueno, nos consideramos que esta sección é moi importante porque, bueno, polo aspecto diferencial primeiro que lle confire tamén a publicación e pola aportación desinteresada que supón por parte dos seus autores, algún deles pois están presentes hoxe aquí e, bueno, é algo polo que nos sentimos, a verdade, que moi agradecidos porque é unha colaboración desinteresada. E, finalmente, hai un sexto apartado da revista que denominamos Outros Carnavais, no que facemos un percorrido pola tradición no resto de Galicia, nas provincias de Lugo, Pontevedra e A Coruña. Por exemplo, aquí, os volantes da zona do entroido Ribeirao, de Chantada, o entroido de Cobres, e isto xa sería na zona de Zamora e León e un exemplo do nordeste de Portugal. A cultura do entroido ten un pasado moi rico e, ademais, non totalmente coñecido, porque unha parte desa tradición desgrazadamente perdeuse e moita está aínda por recoller. Esta cultura ten, ademais, moito presente e nos estamos convencidos, por suposto, de que ten futuro, a pesar da situación do rural. De feito, nese senso, nun ano tan complexo como 2021, no que por mor da pandemia non se puido celebrar o entroido na rúa, nos apostamos por editar con máis motivos se cabe nese ano a nosa revista para aprender a vivir a festa doutro xeito, dende as casas, reflexionando no que significa para decatarnos tamén do seu gran valor. E a ese futuro do entroido tratamos de contribuir na medida do posible con o noso traballo dende un inicio e a nosa intención é seguir facendo dese xeito.
Finalmente, queremos destacar que a revista Entroido Galicia é realidade grazas á colaboración desinteresada de moita xente que co seu esforzo, ilusión e contribución segue mantendo viva esta festa. Así que pensamos que non podemos rematar de mellor xeito que con noso agradecemento a todos eles e ás persoas que, como vostedes, se interesan pola cultura do Entroido, e facémolo cuns versos que convidan a coñecela e a disfrutala. Uns versos que publicamos no especial do ano 2001, que son da autoría de Aquilino Pérez Prieto, un veciño de Bidueira, de Manzaneda, ao que, por certo, tamén incluíamos antes a entrevista e entrevistamos na publicación deste ano de 2022 da revista. E nada máis, moitísimas grazas, e non sei se alguén ten algunha pregunta, pois contestámola con gusto. Grazas. Agora, se alguén quere facer algún tipo de pregunta, pois podes aproveitar a ocasión. Sobre todo a María. Fácelle preguntas a María. Pero que sexan fáciles. Alguna pregunta? Non? Roberto. Sí, gustaría ver, antes de nada, felicitar por la publicación que han hecho ahora. Grazas. Non me gusta moito o respecto que tratar desa información, porque outros medios de prensa, non vou dicir nomes, pero da región, da ali de Ourense, parece que ás veces tratan o Entroido dunha forma, non sei, de surrealista, que nin sequera os pés de fotos poñen ben, pero bueno, é outro tema. A pregunta que quería facervos era un pouco se tedes algún tipo de rede para informar das cousas, porque moitas destas cousas que eu traballei moito con Carlos en moitos sitios, moitas veces non tes forma de saber onde fan as cousas, nin que se recuperou en que aldea, ou que sei, na Mezquita hai un peditorio en Castromil, como facedes para saber, para obter esa información e estar ali o día que é necesario? Porque dende o meu punto de vista como fotógrafo tamén resulta moi complicado ás veces enterarme de onde se fan as cousas, que se recupera, cando fan, porque ás veces non é ni siquiera na data que recuperan en Reis, que se fan o sábado anterior. Cal é a rede que utilizades para obter esa información? Eu pregunto dende un punto de vista práctico, porque a mí tamén me interesa saber cal é esa rede, claro. A ver, non existe esa rede. A ver, o Entroido é improvisación. O único xeito de informarte, como dicíamos antes, é estar en contacto coa xente. Nos estamos moi en contacto coa xente e iso que nos permite obter esa información. Claro que non tes a información de forma programada, sino que o mellor o sabes pois media hora antes ou un día antes, ou as cousas cambian dun día para outro ou as horas cambian. Entón, o contacto que temos coa xente, nos facemos unha información moi próxima e ese contacto é o que nos permite saber as cousas. Bueno, creo, non sei se Carlos quere... Tal cual, decir, na aproximación dos ciudadanos, sí. Como acaba de explicar a María, fundamentalmente por contactos personales, non programados, sino que, oye, mira que... Que pasa? Que levamos bastantes anos facendo esta publicación. Entonces, esta publicación, a súa maneira, entra na población. Sobre todo na población na que nos abarcamos. Entonces, eles mesmos, pois eu tamén me gustaría, teño algo que igual te interesa, porque encima a xente é moi correcta. É dicir, oye, eu quería salir, non? Dice, contoche unha cousa que igual che pode ser de interés. Entonces, chámanos, coméntanos a través de a filla, o abuelo, etc. E así sucesivamente. Isto vai rotando. Teníamos unha pregunta aquí. Eu era simplemente, non coñecía esta revista, coñecina a raíz de unhas jornadas do Entroido, e simplemente era preguntarvos si desde que empezou a publicación desta revista de Entroido o número de exemplares, o sea, a tirada aumentou ou tedes unha tirada estándar, o sea... Eso, Carlos. Os medios impresos, incluída a revista, estamos en crisis
moi elevada. Nos este ano tuvemos que firmar un presupuesto a empresa que nos fora adiantado para que pediran o papel, senón non tiñan papel. E ainda así, pois, con costes por encima do coste normal, non? Entón, ten unha valoración, ten unha riqueza, ten un valor añadido importante, pero non, digamos que vai crecendo no ámbito do Entroido, no ámbito cultural do Entroido, pero lentamente. Sí, Carlos. No, eu só quería, un pouco para poñer en valor, porque ahora vimos aí todas as presentacións, para poñer en valor pois todo ese traballo, que nos contedes todo o proceso para que esa revista estea na rúa, cuantificalo, digamos, en tempo, canto tempo dende que empezade a recoller información, preparala, pasala no papel, editar, o sea, todo ese traballo previo hasta que os lectores podemos vela, canto tempo vos leva? Contesta ti, Contesta tú. Bueno, en realidad este como unhas festas, non? É dicir, acaba a festa e empeza a seguinte, non? A preparación, pois isto é parecido. Nunca sabes cando vas a atopar un dato que te pode interesar, é dicir, non é que esteamos traballando todo o ano na revista, pero sí parcialmente, porque sempre podes atopar referencias ou contactar con xente, ou hai veces que xurden cousas en sitios inesperados. Entón, digamos que todo ese proceso se vai fraguando ao longo do ano. Tamén é certo que, nas semanas, meses previos é cando se intensifica o traballo no senso de concretar cousas, de decidir que vai, que non vai, facer unha escolma de contidos, e, sobre todo no último mes, que é cando, no mes previo á saída, que non significa que sea no mes antes do Entroido, nos saímos, a edición da revista implica un tempo, creo que son 15 días, máis ou menos, 15 días, unha semana, dende que nos enviamos o traballo elaborado ata que a imprenta nos devolve a publicación. Entón, con ese tempo tes que xogar, pero, ponlle, que a elaboración, o traballo, digamos, focalizado e só centrado na revista, porque, claro, nós temos que compatibilizar isto coa edición digital e coa edición en papel mensual. Entón, claro, o grosso do traballo sería un mes antes de editala, porque, aínda que o contido da publicación non se basea en programacións, tamén sí que incluímos programacións, e iso normalmente non se programa con moito tempo, sobre todo nos concellos pequenos. Entón, temos que agardar un pouco a data límite. E, en definitiva, iso, non sei se que che contestei a pregunta ou queres saber algo máis específico. Pois se non hai máis preguntas, damoslle as grazas a Carlos García Herbella, que ademais é un dos artífices das imaxes tan potentes que ten a revista, xunto con outros fotógrafos como o noso compañeiro Roberto de la Torre, que tamén achega unha fotografía del, e grazas tamén a María Ángeles Rodríguez por terse achegado hoxe a darnos a coñecer o que é a publicación de referencia para a divulgación do Entroido en Galicia. Así que moitas grazas por estar con nós. Gracias a vos por invitarnos.